Nesta noite electoral é importante a opinión dos máis novos. Hoxe celébranse as primeiras eleccións municipais nas que poden votar os nados no século XXI. Por iso, hoxe no canal Rías Baixas saímos á rúa para coñecer a opinión da mocidade pontevedresa con respecto á política local. Importa a política local? Pois sí, a verdade. Sí, mucho. Importame. Non sigo moito, a verdade. Se puideses, a quen votarías? A Unidas Podemos. Pues para la alcaldía yo creo que a la persona que está de alcalde. Ahora mismo yo creo que es una opción bastante válida. Que sexan feministas, sexan tamén animalistas. PSOE, eu creo. Aínda que hai algúns que non o teñen tan claro. Pois non sei a verdade. Todos os mozos e mozas os que preguntamos tiran máis cara á esquerda, aínda que temos excepcións. Se poideses, a quen votarías nestes momentos? A Vox. O panorama que nos mostra pois é dunha xuventude tremendamente extremista. Hai tamén un sector da mocidade que eu a vexo de repente como encandilada con ideas, vamos a decir, un tanto reaccionarias e sorprendentes para o século XXI, non? A maioría dos nosos enquisados asegura que sí que lle importa quen ocupará este edificio a partir de mañán. Iso sí, temos que destacar a mensaxe que lanzaron, sobre todo as mozas, din que non están dispostas a dar ningún paso atrás nos seus dereitos. Escoiten. Creo que o feminismo é moi importante a nivel político porque plantexa cambios institucionais. Yo creo que lógicamente el feminismo como movimiento que defiende la igualdad entre hombres y mujeres es lógico ser feminista. Pero por suposto, a clave para a decisión polo voto é que nos importa persoalmente a cada un de nós. O medio ambiente, sobre todo, actualmente, e tamén o meu futuro. A conservación do patrimonio. Es una educación de calidad, una sanidad pública de calidad. Xa contan con que van ter que marchar, pero non de Pontevedra, de Galicia en xeral, porque o traballo está fora. Pero se agora preguntamos outra cousa, que lle dirías a un político se o tiveses diante? Arriba España. Que fai as cousas con transparencia. Aínda que outras aproveitan para pedir algo máis difícil. Que cobrasen menos, supongo.